Vai aló, que pensas ti? Que penso eu? Que si, non si, hasta che pode ser que sea. Había que aquelar o que? O aquel? O da colar? Va, que sei eu, o asunto chollo, a cousa, o tema. Eu nunca serei tío que andaba así de coma quien que como te hacía. Estamos nun dos nodos do que é a rede de seguridade do Gallego en Vigo no Xantar e na Sea, que son os mesóns, non? Home, claro, é que miña nai en galego, como se máis en galego. Eres de Vigo? Non, son de Tui. Dase bastante o caso que che falen gallego. Máis castelán, desgraciadamente. Gracias, veo. A gendiola. Lo probé y no morí y mismo me topé mejor. Simplemente dije hola. Pasa, compañeros. Que guai. Queres un café? Bueno, sí, viña pensando nisso. Esta é a xente que me convida a tomar café, así de cando en vez. Como vedes, estou máis que un piso no centro de Vigo. Ven sendo basicamente unha ONU nosa de andar pola casa. Porque mira, temos unha moza da Guarda, temos outra moza de Camposancos, Guarda 2, e depois temos unha guardesa na emigración italiana no norte de Italia, que é de Milano, non? En Milano. E nada, tamén temos unha Viega, aquí, do Galego Extremeiro. Temos tamén un de Matamá, como a min, aquí, forza na patria pequena. E despois está o Xandro, que é de Ourense, que ser de Ourense é a mellor forma de ser de Vigo. Como todo o mundo sabe. Como coincide tanta xente de tantos sitios dentro dunha cidade que non é precisamente moi acolledora, non? A ese nivel, e decidides ou davos por falar gallego todas xuntas. Este ano foi unha cousa desas que concienciación que dis, bueno, a mí xa me chegou. E o rollo que, por exemplo, Sara sempre falou en galego na casa, aquí falamos en castelán. Entón empecé eu a falarlle en galego. Entón ela, claro, tamén a falar en galego comigo. Sempre me decía, joder, ti falas por teléfono coa tua casa, falas en galego con nós, non sei que... E veu Alba tamén. Sí, bueno, eu son asturiana, e o estudiar aquí o galego, pois así, ao principio costábame, despois solteime, xa que estudiei eso, pois así practico. María dixeme un día, podo falarche en galego? E eu dixen, sí, claro, eu entendo, non sei se saberei así falar, pero despois solteime e xa está. Xa que estudiei, pois, estudio traducción, é o meu, non? Terei que intentalo. E depois tamén temos o punto aí, como é a cousa de falar o italiano, falar o galego, como ves ti desde fora, non? Que che chegou das últimas releas sobre a lingua por aquí no país e tal. Para aprender outras linguas romances, o galego é unha cousa que te axuda moito máis que o castelán. Para calquera persona, se xa un catalán, un galego, sempre será moito máis doado aprender outra lingua outra lingua romance. E logo temos aquí o home da casa. Sí, eu cando cheguei aquí, dixeronme, aquí falamos galego, que estaba aquí practicando Alba, e nada, dixenlles, pois veña, adiante, galego. O sea, bueno, a mí pasou unha cousa chistosa nunha tenda desas. No, que estábamos unha colega do Rosal falando, Patri, e nada, estábamos falando en galego. Veunos unha rapaza que, bueno, non sei se era de, bueno, unha tenda destas. E veu e nos dixo, vos non son desde Vigo, non? De onde sondes vos? Nos somos, bueno, eu da Guardia, ela do Rosal e tal. Xa me parecía a min raro, porque eu son de Cañiza e aquí nin Dios fala galego. E como home, e entras a unha persoa, a unha rapaza en galego, o primeiro que te pregunta é a pregunta de, bueno, ao final xa vas controlando as preguntas que te... E tú eres de aquí? Sí, pero tú eres de aquí de mismo? Sí, de Vigo. Ai, pero... Tus padres son de aquí? Sí, son de aquí, claro que son de aquí. É a pregunta típica que te fan. Es tamén un filtro caralludo, non? Porque diste... En el gallego tan, ai, que basto, vale, caralludo, xa me aforras o traballo de seleccionar o persoal.
Eu traballo nunha empresa que somos 700, traballei no departamento persoal 11 anos e a única persoa que falaba galego habitualmente era eu. E somos 700 persoas e de todo, hai xente currantes, pé de máquina. Entón dices, hostia, e que te cataloguen de entrada se te diga, mira, que hablan gallego. Ti falas en galego, vente un cargado e te contestas en castelán, iso pasa moito. Eu traballei na miña empresa, me prohibiron chamarme Xulio, prohibironme chamarme Xulio. Bueno. Prohibironme. De falar en galego non me prohibiron, porque non poden prohibirmo, agora de escrever en galego, sí. Pero, e me prohibiron falar, escrever en galego. E o nome tiven que pôr, é o que pasaba, pero me dicían, no, así no, teño que pôr o nome como é. De feito, o mail, eu tiña en... o tiña como Julio, non o tiña como Xulio, eu non me chamaba Julio. Entón, como pensades aí que a xente vos ve cando falades gallego pola cidade adiante? E como vedes vos tamén a xente que o fai, non? Se falas en galego aquí, o primeiro que pensan está falando en galego. É algo que sí que se pensa. Ou te dicen, ai, falas sempre en galego? Ou Non, te é que non preguntan? o diga, o pensa, aquí pasa algo raro, non é... Pensan por que fala galego ou algo. Sí. A mí me pasa, porque a min tenme cuadrado algunha vez que lle preguntas algo a alguén en galego ou no traballo, que lle preguntas a alguén algo en galego e te din, ai, non te entendo, ou ai, hablas... Sí, algunha persoa de decirme que non me entende ou de preguntarme, ai, ti falas galego? Ao final, tú te dirixes a alguén, o primeiro que piensa de ti, para falar en galego, ou eres del monte, ou eres un nacionalista radical, é así, A catalogación que te dan, tú eres del bloque, no? No, pues non soy del bloque, mira tú. E yo dixen un día a unha médica, a unha enfermeira, que me chama, e eu facer unha analítica, e díceme, Julio Ángel Martínez. E me cago en la madre que la parió. Chego xunta dela, e ves o escrito Xulio Anxo Martínez. E digo, mira, perdón, acaba de ler mal. Julio Ángel Martínez? No, mire. Lea ben, por favor. Yo veo Julio Ángel... No, señor, vamos a ver. Y dice Matías, ya estás... ¿cómo dices? Ya están los radicalismos. Y digo, non es cuestión de radicalismo, que eu me chamo así. Eu creo que, non sei, a min resultame raro eso. É un problema que creo que tedes que solucionar tamén un pouco entre vos, porque eu en Asturias, o non ser unha lingua oficial ni nada, pois unha xente ten máis acento dun lado, outros máis de outro, unhos máis do mar, outros máis da montaña, pero a xente fala así, nin se xudga, unhos teñen máis acento, outros menos, outros castelán con un pouco de acento, e non se xudgan entre eles. O que por unha parte é bo para o galego que se normativice e tal, pero que por outra parte crea unha especie de conflicto, non? É que eu que vexo, ao mellor é que se abusou un pouco da norma, está o modelo normativo que se abusou muitísimo del, e máis, iso quita autonomía a xente para falar, porque tens que falar como sabes, non vas ter que sacar, non, mira, espera que vou polo diploma para falar contigo en gallego. Non hai nadie que siga o normativo. Claro, e aparte é que é imposible, é que ninguén o fai, e máis, en castelán non se fai. Se aquí en Vigo vas pola rúa, dinche terco, dinche parvo, dinche unha chea de cousas que non existen no castelán. O que pasa é que non son conscientes porque esa é a lingua normal, a natural, e poden falar como lle dé a gana. Agora, como te poñas a falar a lingua subalterna e cometes un erro, se te machaca todo Dios, non? Eu sou partidario de falar o galego correctamente, igual que falas outra lingua. Si se pode, si, entendes, pero tampouco obsesionarse con iso. Non, en absoluto. Non estar corrixindo continuamente. En absoluto, pero bueno, igual que todos nos preocupamos de falar inglés ou francés ben, pois había que preocuparse de falar galego ben, sobre todo os políticos. Sí, claro. Os políticos que viven diso. Pero tampouco obsesionarse, que decir, non hasta o punto de que danse moitos casos de non falo gallego porque non o sei. No, eso non pese o natural, eu creo que ten que ser algo natural. Non, unha tontería, non. Hai moita xente que non o fala porque lle lle dá vergonza. Claro, ou que se lle digan algo que lle estén chamando a atención. Pero iso pasa moitísimas veces. Se aquí todo mundo fala como quer. No, e sobre todo cos neofalantes que volven outra vez, no meu caso, por exemplo, que volvo a Guardia ou Rosal, e xente que camoza castelán falante, falan en castelán e falou en galego toda a vida, puteame a min porque digo ningún en vez de niñún. A xente hai que demostrarlo, pero é moi difícil. Na manifestación de Galicia bilingüe... Pero ti non vas a impoñer nada. No, Claro, hai que tratar de seducir. Hai que seducir a xente en vez de impoñerlle, joder. E na manifestación de Galicia bilingüe, eu non fun, porque non vou ir a boicotearle nada, porque teñen todo o dereito do mundo, joder, caen eles sós. Porque a xente primeiro que te dice, no debate social este que hai,
Me están obligando. Vamos a ver. Lle preguntas a ti que es bilingüismo. Hablar la lengua que te apetece. No, amigo, no. Búscalo en un diccionario. Y te dice, teu fillo para ser... Yo quiero que mi hijo sea bilingüe. Hostia, yo tamén. Pero para ser bilingüe ten que ser educado nas dúas linguas e que ele elisa. E é o bilingüismo, joder. E esta xente aproveitou moi ben. Moi ben, foron máis inteligentes que a nós e nos caemos na trampa deles. Cuánta xente coñece grupos de rock galegos? Eu os coñezo porque estou metido en isto, pero a xente da rua te le preguntas por aí un chavalito, coñeces algún grupo de hip hop galego? Ni puta idea. O mesmo que pasa coa lingua, pasa coa cultura, pasa coa literatura, pasa coa música, pasa con todas as manifestacións culturais que hai. E o da lingua, non sei, é difícil. E, pois, non sei. Que proxecto lle vedes a isto? Como mirades o futuro da lingua? Na cidade e en xeral? Negro. Non, notase cada vez está se perdendo moito máis. É que a xente, cada un fala como pode, pero claro, cada un tira máis o visto, case toda a xente da nosa idade, case todo o mundo fala en castelán. Hai moita xente que non, pero moita xente non o fala. O falo na casa e logo o resto non. Eu penso que nas cidades hai moitos complexos, porque a mitad da cidade da poboación de Vigo de Ourense, joder. Meu pai é de Ginzo, de Limia. De Ginzo, de Limia. Meu avó non sabía falar castellano, joder. E miña boa. Si aquí todo o mundo dice voy a Panjón e ten que chegar aquí un asturiano para decir vou a Panxón, todo o mundo, Panjón. Bueno, Jasillas. Chámonos pola noite, vale? Miña, moita sorte. A noite no Ricky, trae a jaito, Sí, señor, que a buscala, está no artesán. Chao. Pasando ben. O galego é un patrimonio, non é un patrimonio. É unha obra mestra distribuída baixo licencia Creative Commons. É un rollo útil, é un rollo que ten que ser unha ferramenta.